Ola a todos, esta semana propuxémoslle ao alumnado de cuarto do Colexio Fermín Bouza Brei facer un pequeno proxecto sobre Pontareas. Estivemos investigando, fixemos cartéis de promoción turística, un cuestionario online e, para rematar, un xogo de máxia. Como moitos xa te der gañas de pasear con liberdade por Pontareas, imos facer un pequeno paseo máxico. Para dar ese paseo, imos a colocarnos todos na entrada da cidade, onde está o cartel de Pontareas. E a partir de aí, imos movernos con liberdade, arriba, abaixo, dereita, esquerda, menos en diagonal, calquera outra opción é posible, incluso podedes dar marcha atrás se queredes. Eu sou eu só vou a dar unha indicación, que será o número de veces que vos ides a mover, sempre sen contar a posición na que vos atopades, É dicir, se eu mato con a casa e digo dous, pode ser hacia arriba, un dous, hacia a esquerda, un dous, hacia abaixo e regresar sobre os meus propios pasos, un dous, pero nunca contando a posición na que me atopo. Empezamos. Todos a entrada de Pontareas. Ides a movervos cinco veces. Un, dous, tres, 4 e 5. Sei que non estades paseando na Ponte dos Remedios. Tampouco estades no Centro Médico, o cal é unha boa nova. Non estades no Castelo do Sobroso. Este ano tivemos a sorte de visitado E tampouco estades na Perillana, pechada ata novo aviso. Agora quero que volmovades tres posicións. Lembrade que non podedes pasar polos sitios xa descartados. Un, dous, tres. Non estades de compras no Eroski. Non estades no cole, ainda que algún xa ten ganas de regresar. Non estades na freixa, pero cada vez queda menos para o verán. Non estades no castro de Troña, tamén fomos a visitarlo este ano. E tampouco estades na picaraña, xogando na pena do equilibrio ou botándolle pedras a pena dos namorados. Agora ides a facer outros tres movimentos, sempre sen contar o lugar onde vos atopades. Un, dous, e tres. Non está desaindo de Pontereas, aínda non se pode ir a Vigo. Non están desfacendo facendo algunha xestión no Concello. Non está des tampouco no Convento de Canedo. E xa para rematar, ides a facer un último mov movimento. Só un. Un. Non estades na parroquia de San Miguel, a misa de momento na tele. Non estades no auditorio, que este día se está pechado, e tampouco estades na cafetería. Estades na casa, como ten que ser, por eso os profesores do voso colexio nos sentimos tan orgullosos de vos. Se ide así, e pronto nos veremos. Queda na casa.